Historias en movemento, cine na nosa voz. Pontevedra é feroz. E ti? Somos Ágata, Laura e Euxiana do IES Frei Martín Sarmiento e estamos aquí na Facultade de Belas Artes da Universidade de Vigo con Alberto Vázquez Rico no podcast de O Veo Feroz. El é un ilustrador, director e animador galego e pois temos aquí a nosa entrevista. Primeiro de todo, preguntarche que foi o que che levou a ser animador. Bueno, as casualidades da vida, porque eu non estudiei animación, nin estudiei cine, eu estudiei Belas Artes, estudiei aquí, en Pontevedra. Simplemente que cando estudiaba Belas Artes me din de conta que aquí a min o que me molaba era contar historias, particularmente cómics, porque mesturaban un pouco o debuxo, que a mí e a posibilidade de poder contar as túas propias historias. Entón, fixen moitos cómics, publiquei moitos cómics, o cómic de psiconautas, tal, despois especialicéme un pouco máis na ilustración para poder vivir do debuxo, porque a banda deseñada é complicado, pero, bueno, estiven traballando un montón de medios, El País, La Voz de Galicia, fixen portadas, cartéis, e, de casualidade, pois, un produtor chamoume que lera Psiconautas, un cómic do 2004, que lle gustara moito, e que, por que non facíamos unha peli diso, non? E así comecei, un pouco de casualidade, pero non casualidade, porque ao final eu xa era profesional do debuxo. Entón, bueno, fas cousas que logo te levan a outras cousas. E cales foron os teus primeiros referentes para comezar no mundo da animación? Pois a verdade é que non tiña moitos referentes, porque, claro, eu sí que me gustaba, sempre gustaron moitos dibuixos animados, non? Bueno, a que neno non lle gustan os dibuixos animados, non? Todas estas cousas que se botaban na televisión de Galicia, do anime, do Bola de Dragón, Arale, todas estas cousas sí que me molaban moito, e sí que cando comecei a estudiar Belas Artes vin que, ademais diso, había outro tipo de animación. Unha animación máis experimental, unha animación máis con temáticas adultas, porque, claro, a animación non é un xénero, é un medio para contar historias. Ti dentro da animación podes facer dramas, podes facer comedias, podes facer documental. Bueno, sempre me gustou, pero nunca me vin preparado para facer animación, porque, bueno, son procesos moi longos, onde hai equipos grandes, e menos facer unha longametraxe, como moito pezas curtas. Entón, bueno, influencias bastante poucas. As series de animación clásicas, algún animador artista que descubrín, e pouco máis. Eu sempre son un pouco, nese sentido, autodidacta. Belas Artes, pois é unha carreira moi interesante, pero é como unha especie de caixón desastre onde tocas un montón de paus, non? Pintura, escultura, vídeo, edición de cousas, non? E foi todo por casualidade, pero si influencias, como non che diga as típicas de Miyazaki, pouco máis. Algúnas pelis que vin cando era pequeno, hai unha peli, por exemplo, que me marcou moito porque me puxeron no colexo, que se chama Cando o vento sopla, que é unha película bastante forte a nivel temático, que dous ancianos que viven nunha especie de Inglaterra posnuclear e cae unha bomba nuclear, non? Eles teñen que sobrevivir na súa casa e comenzan a padecer todas os problemas da radiación, se lles cae o pelo e teñen que sobrevivir. É unha peli bastante dura, que vos recomendo, e que sí que me abriu un pouco os ollos de dicir, joder, en animación se poden facer cousas que non son só pa nenos, non? Ou pa público adolescente. Entón, bueno, serían un pouco as miñas influencias. Ti que estudaches aquí en Belas Artes, como foi a túa experiencia estudando aquí? Pois foi moi boa, porque
axudoume moito a saber defender os teus proxectos, non? É dicir, cando eu estudiei, non sei como está agora a facultade, pero era unha facultade moi orientada ao arte moderno, ao arte conceptual, non? Era unha facultade un pouco que se ti chegabas aquí con 18 anos pensando que ibas a aprender a pintar ao óleo, este non era o teu sitio, non? Era un sitio onde te buscaban un pouco romper os teus conceptos prexuzgados da arte, non? Da arte máis clásica, non? Entón, sí que tiven que estudiar bastante teoría e poñerme moi o día de arte contemporánea, non? E todo iso é moi interesante porque aprendes a conceptualizar os teus traballos e aprendes a defender os teus traballos, non? Eso serviume logo para preparar dossiers das miñas películas, para poder falar en público das miñas películas, non? Entón, ao final, todo o que aprendes, igual cando tiña 19 anos, pensaba que isto non me ia servir para nada, pero logo dime de conta que sí. Entón, sí que foi moi interesante. E logo, tocas un montón de paus diferentes, non? Bueno, sí que foi uns anos que os lembro con moito cariño. Bueno, ahora vamos a falar de Psiconautas, de feito. Bueno, unha película un pouco extraña, mas o corto de Birboy. De onde xurdiu esta idea, principalmente do cómic? Sí, claro, xurde do cómic, claro, é unha... Claro, Psiconautas publicouse no ano 2004, creo. Eu, pois, nesa época tiña 24 anos, non? E xa levaba traballando nel un par de anos antes, co cal é unha historia que comecei con 21 anos. Entón, bueno, non sabía moi ben de que falar. Esa foi un pouco o meu cómic que me levou, que marcou un pouco o meu estilo, non? Porque eu me din de conta que podía falar das temáticas que a mí me interesase, pero sempre dende a fantasía, dende estos animais antropomorfos, non? Que lembran un pouco os contos infantís ou as fábulas infantís, non? Estos animais que non teñen como un tempo, ningún lugar definido, non? Porque pertencen un pouco a todas as culturas ou aos inicios da animación, inicios da banda deseñada, inicios da ilustración, non? E con estos animais podía falar de cousas que a mí me impactaron. Eu nací nos anos 80 e a finais dos anos 80, pois aquí en Galicia ou en España en xeral houve un problema, que era o problema da heroína. Vale, entón eu me lembro que era un neno que tiña 9 ou 10 anos, pero me roubaban pola rúa todos os días prácticamente. Había como un clima de unha xeración de xoves que caeron na heroína, nesa droga, e que non se sabía cales eran as súas consecuencias nese momento, non? Logo se viron que non eran, que as consecuencias era morrer ou sobrevivir como se poidese, non? E todo iso a mí impactoume moito. Tamén certos procesos da desindustrialización, de falta de traballo, de falta de oportunidades laborais. É un pouco do que quería falar eu en Psiconautas. En Psiconautas, todo, aínda que son animais e viven nunha illa, hai un punto como máxico, non? Personaxes que poden volar, animais ou obxetos que poden falar, non? Creo que a historia ten un punto bastante realista. Por eso, porque dende a fantasía se poden falar de temáticas actuais ou contemporáneas, non? É moi interesante, porque é un punto de vista diferente. Entón, Psiconautas parte dese cómic que primeiro foi unha curtametraxe que se chama Birboy, que funciona como se fose unha precuela. Primeiro fixemos unha curtametraxe porque era moi difícil financiar unha longametraxe de animación para adultos en 2D con rollo oscuro. Entón, primeiro fixemos unha curta, que foi moi ben, que foi Birboy, e eu coñecín un pouco este sector, o sector da animación, do que hai un montón de festivais, sobre todo a nivel europeo e tal. Viaxei un montón, coñecín a outros directores, coñecín outras maneiras de traballar, e anos despois, cando eu pensaba que ese proxecto se quedaría nunha curta, pois saiu a oportunidade de facer unha longa. Entón, ese foi o proceso, no? Do cómic a curta e do curta a longa. Falando mesmo de Birboy, cando na película Birboy
méteselle o demo dentro, realmente é un demo ou é unha representación de como síntese el respecto ao mundo que lle rodea? Bueno, son un pouco as dúas cousas, non? Ti cando traballas con este tipo de historias así tan libres e tal, o espectador interpreta o que quere interpretar, non? Son as dúas cousas, é dicir, son, por un lado, os seus problemas mentais, adicciones, etcétera, frustracións, e, por outro lado, é un demo como físico, non? Que lle fai. Entón, é unha mestura das dúas cousas. Pero, bueno, son cousas que sempre prefiro deixar a interpretación do espectador, máis que explicalas eu, porque ás veces non teñen explicación, senón que as cousas son como son, e cada espectador pois toma o interpreta como quere. Vale, tamén, seguindo con o título da película, os nenos olvidados, quenes son? E de onde saen? Por que están aí abandonados? Bueno, claro, se te das conta, case todos os persoaxes da peli son nenos ou adolescentes ou preadolescentes, non? Me interesaba iso, sabes? Que todos fosen como rapaces. Por qué? Porque esas idades, esas adolescencia, preadolescencia e tal, son unhas idades sempre como moi interesantes, porque non son nenos, pero teñen cousas de nenos, tampouco son adultos, pero teñen cousas de adultos, non? Entón, e ademais, ten un punto tenro, que sexan nenos todos, non? Excepto, hai algúns adultos, pero quenes son os adultos? Os policías, os pais represores... Quero dicir, ao final é unha historia de nenos, non? De nenos esquecidos, non? Hai os nenos que viven no vertedoiro, as ratas, pero os nenos que queren fuxir, pero non poden, non? Aforran diñeiro para intentar escapar desa illa onde non hai futuro, non hai traballo, pero todo lle sae mal, porque claro, son nenos, non se poden ir da casa tan facilmente, non? Entón me interesaba todo eso, non? Poñer o espectador nun punto de, nenos, pero que nenos que morren, nenos que... Bueno, é como... A min o que me interesa coas pelis é provocar cousas no espectador, non? Pero non provocar por provocar, senón provocar emocións as que sexan, non? E creo que esta peli provoca algo, que é o que a min me interesaba. Falando dos pais, que lle pasou ao verdadeiro pai de Dinky? O sea, non se sabe. Morreu unha explosión, Sí. E por que un pai falso? Está como... Falan moito de que queren ser unha familia normal. O pai, que non é o seu pai realmente, está aí para ser esa familia normal. Sí, claro, son adolescentes, non? O pai de Dinky morre na explosión, un accidente, e anos despois aparece un novo pai aí, non? Unha persoa como que intenta suplantar o seu pai, non? Bueno, pois a nai volve a facer a súa vida e o pai intenta ser unha figura autoritaria co que Dinky choca, non? De alguna maneira, non? Porque, bueno, é un descerebrado, ou eso parece na peli, non? Entón, sí, é un pouco, bueno, esos elementos de control que me parecían interesantes. De onde ven ese persoaxe? Pois non se sabe de onde ven. Ademais, é unha persoa humana. Ten algo que ver ou está por estar? Sí, non, é como unha persoa disfrazada de rato. Non, é o único que ten esa... É como... É un estranxeiro, é unha persoa que ven de fora... É un usurpador a todos os niveis. E fíxate ese usurpador que hasta é un rato disfrazado, non? Un humano como disfrazado de un rato. Pois é un pouco para enfatizar esa idea. E logo, falando de outros padres, volvendo ao tema antes da heroína, a nai do porquiño, que está encamada e ten unha araña dentro, está representando iso, por iso a araña. Bueno, eu cando plantexei esa metáfora ou esa idea, non, para min esa araña que ten ela como que lle fala e tal, é un pouco unha especie de unha representación da súa dor ou da súa enfermidade, non? Parece que está encamada e parece incluso que pode ter algunha enfermidade mental por como lle fala ao seu fillo, non? Sempre está culpando, sempre está como tal, non? E quen fala é esa araña por ela, non? É como unha metáfora de unha, bueno, pois iso, pois de unha enfermidade mental ou de unha dor que ten, non? Agora, unha pregunta que non ten moito que ver coa película, pero sí, noutro universo paralelo, os nenos conseguiron escapar. Se fose unha historia real,
ti crees que algún día podrán ou puideron escapar? Bueno, é difícil que uns nenos non collan unha barca e escapen dunha illa, non? Pero bueno, ocurre, esas cousas ocurren, non? Están aí todos os fenómenos migratorios, non? Todos os migrantes africanos e tal, que sí que veñen nenos nesas pateras, non? Entón, sí que ocurre, non? Sí que poidean. Eu, como o plantexei, era que eles non conseguiron escapar, pero realmente porque non estaban preparados para escapar, non tiñan nin a madurez, nin tampouco diñeiro, non? Eles van a comprar unha barca e acaban comprando un pato hinchable, non? Entón, pinta mal, non? Que se metan ao mar cun pato hinchable e todo, non? Entón, bueno, era un pouco esa idea, non? Reforzar esa idea. Está ben, moitas Está grazas. ben. Pois agora vou coas preguntas sobre Unicorn Wars, a túa película máis actual, se Sí. podería decir. Son moitos conceptos mesturados que me gustaría saber principalmente que son os unicornios nesa película. Que son os unicornios? Os unicornios representan un pouco a natureza, non? É dicir, os osiños pois poden representar o ser humano, sabes? Son unha sociedade bélica, competitiva. Se creen sagrados. Sí, eles teñen un relato, ¿no? Sí. Un relato como a nosa Biblia, ¿no? Como o noso Antigo Testamento, ¿no? Un relato onde falan do unicornio como un demo, falan da natureza como algo que lles pertence, ¿no? Como un paraíso no que foron expulsados, ¿no? Entón representan un pouco o ser humano. E toda a súa... Casi todos son, se te das conta, son personaxes masculinos, Sí. todos masculinos. En cambio, os unicornios Son case todos femias. son todas femias. Sí. Todas son femias e todos os animais do bosque son femias. Sabes? É como... Bueno, era un pouco para... como confrontar esos dous conceptos, non? Un pouco a destrucción contra a natureza, non? Que a eterna loita entre home versus natureza, non? Entón, os unicornios representan os animais salvaxes, non? Neste sentido, eles poden comunicarse, poden falar, e sí que son unicornios, son animais máxicos, pero representan a natureza, non? Eles defenden a natureza, e os unicornios non son os típicos unicornios blancos como puros, non? Se teñen que defenderse, teñen que atacar, son como lobos, se teñen que atacar, atacan, non? Entón, Por bueno, eso teñen esa cor oscura. Avermellada, creo, incluso teñen. sí, están representados como as siluetas. Son moi siluetas. Só se miran os ollos. Sí, sí. Sí. Ten varias explicaciones de por qué son por que teñen esa oscuridade, non? Por un lado, a mí me molaba que fosen así como persoaxes como un pouco misteriosos, que non fosen os típicos unicornios brancos ou un naif. O concepto de unicornio. Multicor, sí. Multicor, sabes? Non me interesaba iso, me interesaba o tema da silueta e tal, tamén dalle un punto moi gráfico, moi bidimensional, moi influenciado por algunhas películas de siluetas que había nos anos 20 de, unha directora chamada Lotte Reininger, que é unha directora, vale, nos anos 20 que facía películas de animación, longametraxes de animación, vale, con sombras chinescas e tal, e me interesaba moito ese tipo de acabados porque lle dá un punto moi gráfico. Hai outra cousa que a xente non sabe, igual tampouco moi interesante, que están feitos en 3D, os unicornios. Notei, sí. Parecía CGI, creo que se di. Sí, están feitos en 3D os unicornios. Por unha cuestión presupostaria tamén, porque, claro, animar ao mellor 20 cabalos, neste caso unicornios, en 2D, sabes, aí ás veces hai... Na batalla final, que dura 10 minutos, hai planos nos que hai 17 unicornios, despois 4, despois 6, despois... Eso se nos ía. Entón, a idea de poder faceros en 3D, repintalos de oscuro, darles algunhas texturas, e poder duplicar, sabes? Poder duplicar é interesante para saltarte esas limitacións técnicas, porque ao final Unicorn Wars é unha peli de baixo orzamento, vale? Aunque non o parece unha peli que está bastante ben feita, pero unha peli que non chega aos 2,5 millóns. Que diste, joder,
son 2,5 millóns de euros, pero que calquera película de perfil medio europea poden ser 6, 7, e calquera película americana poden ser 40, 50, 100. Entón, estamos xogando nunha categoría onde tes que ser intelixente cos recursos que ti tes, non? Vai un pouco todo unido. Volvendo ao de a destrucción e a creación, a natureza, a representación de Azulín e Gordi é o ben e Azulín é o mal que ten o humano? Pode lerse así. Son dous irmáns antagónicos, non? De cores diferentes, non? E moi antagónicos. E si, ao final hai un final tamén metafórico onde a creación, o sea, A masa os devora e convértese nun home. Claro, que eso como un epílogo, é un epílogo así raro que ten a peli ao final, non? Onde bueno, vai por outro lado e tal, pero sí que é un pouco a idea que eu tiña, non? Pero isto é un pouco o que os dicía antes, non? Que bueno, que cada persoa interpreta o que quere, non? Entón, a min tampouco me mola moito explicar as pelis, non? Porque ás veces, pois, que non hai explicación das cousas, non? Son soltas ideas máis ou menos abertas ou pechadas, a ver, algunas que están moi pechadas e son moi claras, pero outras, como que acabas de reflexionar ti, bueno, cada persoa pensa o que quere. Claro, a interpretación. Nun momento da película das a entender que Azulín envelena a súa propia nai por celos. Por qué? ou seja, en que te inspiraches para facer o personaxe de Azulín? Bueno, penso que o personaxe de Azulín é un psicópata, basicamente, sabes? Entón, el actúa dunha maneira impulsiva, despois se arrepinte, o sea, o personaxe de Azulín non está contento do que fixo, sabes? Despois lle pesa moito e esa carga a leva pola súa vida, non? E fai iso por unha cuestión de celos co seu irmán, non? E a mí se explica por qué, non? Se explica na súa mente, non? Que el sempre foi o segundo, menos querido, que se parece máis ao pai, non? El non lle gusta parecerse ao pai, nace de segundo, co cal... O sea, ten ese punto de competitividade e de maldad, non? Bueno, é unha reflexión que tamén ten a peli, non? O sea, a maldad nace ou se fai, non? Non se sabe. Xa sei, porque xa parece que xa tiña esa obsesión hasta no feto. Claro, que é unha metáfora, evidentemente, que os nenos non pensan cando están no feto, non? Pero, bueno, é o que ten a fantasía, que podes falar destas temáticas linkando ideas e facendo maxia, por así dicilo, non? E índote a outros lugares narrativos. E ten tanta competitividade que inclusive mata e come a un dos seus compañeiros, comete canibalismo. Supervivencia. Supervivencia un pouco camuflada. Sí. Sí. E inclusive luego o seu irmán como que o sigue aceptando. Por qué? Bueno, a ver, supoño porque son irmáns, é dicir, ti non sei se tedes irmáns ou moita familia e tal, e ti podes ter conflictos coa tua familia ou o que queiras, pero sempre tes, no fondo do teu corazón, sempre amas de onde ti és, non? O que ti eres, o teu irmán, os teus pais, aínda que se porten mal contigo, se portasen mal contigo, sempre tes aí un apego con eles, non? Entón, Gordi se ve que sinte piedade polo seu irmán e, de feito, logo no bosque, cando se perden e tal, que cambian os roles, non? Que Gordi é como sempre o irmán débil, pero no bosque sí que se mostra como un persoaxe máis forte que o seu irmán, non? Bueno, moitas grazas por este ratiño, por poder coñecerte máis de cerca. E, bueno, eso, moitas grazas. A vos, un placer estar aquí.